Un lobo en tu camino é unha adaptación do conto da Carapuchiña Vermella aos novos tempos, un traballo de temática feminista que naceu na Facultade de Belas Artes, pero que se trasladou xa ás rúas da cidade. Conta a historia de Carapuchiña Vermella, pero como actualizada, para poñer de manifesto a crítica sobre as agresións sexuais. Entón, retomando un pouco a historia da manada, pois os lobos levan a Carapuchiña e sobre eso xira a historia, o que pase que está adaptada para todos os públicos. Este fanzine complementase cunha ruta de cartéis polas rúas de Cangas, a Estrada e Pontevedra. Na cidade de Dolérez, os estudantes foron repartindo rótulos como este por todo o centro. Os que percorran todos estes puntos poderán coñecer a nova versión da Carapuchiña Vermella. Hai un mapiña en cada cartel que che indica o lugar no que estás e indícache onde están o resto, entón hai unha facilidade para facer o recorrido. E no último cartel habería un código QR que como que te leva á versión digital do fanzine, por se o queres ver. Os alumnos da facultade pretenden achegar ao público a ilustración e a arte a través deste proxecto, no cal hai pequenas variacións con respecto ao conto tradicional de Carapuchiña e o lobo. Non é que haxa grandes variacións, pero o adaptala a esta crítica que nós queremos facer, pois sempre ves esas similitudes co caso que estuvo tan mediático. Despois tamén son cuestións personais que escollemos nós, como poñer elementos concretos ou unha cor para cada personaxe, ou cousas así. Non son cambios significativos, senón adaptar a historia para que a nós nos sirva para contar o que queremos. Un lobo en tu camino formou tamén parte do evento Fanzine Elipsis de Pontevedra. Os que queiran facerse coa versión en papel poden mercala a un prezo de 4 € na Facultade de Belas Artes.